Ola, somos Daniel Seguín Díaz e Ian Garrido Cid de primeiro da ESO A e vamos facer unha pizza celular eucariota animal. Os ingredientes que precisamos son masa de pizza, salsa de tomate, queixo rallado, a capa exterior dun tomate, a xema dun ovo, xamón, salchichón, pepinillo, salchicha, millo e aceituna. O queixo rallado representa o citoplasma. O tomate enteiro representa o núcleo. A xema do ovo representa o nucleolo. O xamón representa o retículo endoplasmático. O salchichón a vesícula. E o pepinillo as mitocondrias. A salchicha é o aparato de Golgi. O millo son os ribosomas. E as aceitunas son os vacuolos. E os bordes da pizza, a membrana plasmática. A función do citoplasma é conter aos orgánulos e contribuir ao seu movimento. A membrana plasmática protexe a célula. O núcleo mantén a integridade dos xenes. A función do nucleolo é producir os ribosomas. O retículo endoplasmático é producir proteínas para que o resto da célula funcione. A vesícula da célula fan circular as sustancias hacia fora ou hacia dentro. As mitocondrias encárganse de xenerar a maior parte da enerxía química da célula. O aparato de Golgi elabora proteínas e lípidos. Os ribosomas axudan a que os aminoácidos xúntense para formar proteínas. E os vacuolos encárganse de manexar os produtos de desfeito. Grazas pola vosa atención e espero que vos gustara moito a nosa pizza celular.